son Martiño Fortes, un dos tres componentes de equipo MStudio, un estudo de deseño de interiores. Bueno, llevamos traballando pola nosa conta xa un tempiño e vimos que na cidade de Ourense pois, había unha necesidade de que, bueno, autónomos e pequena empresa é un pouco o sector así máis castigado, da xente que non ten ese poder de chegar a outra, pois necesita un espacio para compartir, para colaborar, para xuntar forzas, e dai un pouco surdiu o proxecto Magma Espacio, un espacio de coworking para a cidade de Ourense, no que, bueno, o que se trata un pouco un espacio totalmente diáfano e aberto, onde rompemos ca mentalidade de oficina tradicional e o que buscamos un pouco é que cada un traballe evidentemente nos seus proxectos, pero que poden surdir sinerxias e compartir traballos, non? Xa surdiron neste ano que levamos abertos, pois traballos de relación pois nós con un diseñador gráfico, bueno, están surdindo unha rotación, digamos, de proxectos entre nós, non? Despois a maiores, pois notamos que hai como máis difusión entre nós, facemos máis forza, somos máis persoas, como que nos damos entre todos un poquinho máis de difusión dentro da cidade. A xente pois coñece un pouco que hai un movimento, que hai unha xente pois relativamente xoven que está un pouco con outra idea, con outra mentalidade, e que estamos chegando a moita máis xente que antes, non? Que realmente facíamos o mismo, non? Entón, un pouco Magma, creo que o que aporta tamén, incluso a xente, esa mentalidade positiva de romper un pouco ca palabra crise, que é un pouco a palabra que está en boca de todo o mundo na calle. Aquí o que se trata un pouco é vir de forma, digamos, optimista, vir contento a traballar, non? Que non te coste vir todos os días a poñerte a facer os teus proxectos, non? Eu creo que estamos conseguindo e que un pouco a mentalidade aquí de todo o mundo xa está un pouco tronando para esa forma, non? O proxecto de Crise World Crise, o proxecto documental, nós un pouco seguimos xa desde o principio, de que nos coñecimos, vamos, porque pensamos un pouco que podía ser un proxecto moi interesante para coñecer outra xente de outros lugares que estuvera facendo proxectos diferentes, un pouco con outra mentalidade, e que entre todos podíamos darnos difusión uns aos outros nestes proxectos que creemos que, bueno, moitas veces coñeces solamente a túa xente cercana ou o teu contorno, non? Para nós todo o que xa proxectos colaborativos, proxectos que poden ser un pouco optimistas e ilusionantes para o que vai un pouco que está xurdindo, parecenos sempre unha cousa interesante. En este caso, Crise to Crisis, creemos que é unha forma, digamos, espectacular, non? Polo recorrido en moto un pouco por diferentes lugares e ir captando un pouco a esencia das cousas que están facendo e que a xente da rúa se dé conta realmente que non solamente existe o que sale nos telediarios, sino que hai moita xente que está facendo cousas, eu creo que ben, e hai que ser optimista porque co pesimismo realmente non vamos a ningún lado.